Que tal, saudos? Novo operativo contra o narcotráfico en Arousa, un dispositivo que polo de agora deixa 6 persoas detidas. Nesta xornada houbo rexistros, por exemplo, en Vilanova. Ampliamos de contado, xusto despois dos titulares. Comeza a campaña da vieira na ría de Arousa, foi un arranque limitado e controlado pola Consellería do Mar e previamente consensuado coas dúas confrarías autorizadas para a extracción desta especie, Cambados e Rianxo. A campaña reducirase únicamente a 3 días, rematando este venres. O Concello de Pontevedra avanza na reforma integral do Parque da Ribeira dos Peiraos. Esta instalación era unha das que se atopaban en peor estado na cidade, polo que requiriu dunha profunda actuación. Investíronse case 40.000 euros. Noia quere reducir os límites de velocidade nalgúnas estradas de titularidade municipal. Fixeron un estudo sobre os treitos máis perigosos da súa rede viaria. Para eses puntos contemplan baixar a velocidade máxima a 30 km/h. A aldea de Nadal máis pequena do mundo está no barrio Vilagarcía do Piñeiriño. Logo do éxito do ano pasado, cando crearon a árbore de Nadal máis pequena do mundo, este ano preséntannos unha aldea de Nadal que só se pode ver a través de microscopio. O poboado conta coas súas casas, a súa árbore e o que é máis importante, está cargado de simboloxía a favor da paz e en contra das guerras. E Vilagarcía celebrará a chegada deste 2026 coa xa tradicional toma das uvas, unha cita que este ano promete moitas sorpresas na conmemoración do seu 25 aniversario, ademais evitando as polémicas porque finalmente non haberá solta de globos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas, imos con ese novo operativo antidroga. Novo operativo policial contra o narcotráfico en Arousa, un dispositivo que en conxunto deixa polo de agora 6 persoas detidas. Nesta xornada houbo rexistros, por exemplo, en Vilanova, nun edificio da contorna da Praza do Parque. Ata alí desprazáronse varios furgóns da Policía Nacional nunha operación que se atopa baixo segredo de sumario e que está a ser coordinada polo xulgado número 3 de Cambados. Segundo fontes do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, ao longo desta xornada houbo en total 14 rexistros en varios puntos da provincia pertencentes aos partidos xudiciais de Cambados, Vilagarcía, Pontevedra, Redondela e Cangas. Algunhas fontes avanzan que no marco deste dispositivo habería 6 persoas detidas, 5 prendidas na nosa contorna que pasarán a disposición xudicial en Cambados este venres e un sexto detido cuxo arresto se tería producido en Francia. Alertan da posible presenza dun lobo en Meis. A alcaldesa, a través das súas redes sociais, explicou que a pasada noite foi avistado un exemplar na zona do Tombo, na parroquia de San Salvador. En concreto, estaba merodeando por un camiño municipal. Marta Giraldez apuntaba que poñía a noticia en coñecemento da veciñanza os efectos oportunos. Non é habitual a presenza do lobo nesta zona, aínda que a veciñanza non se debería alarmar, si que compre lembrar que se trata dunha especie que podería resultar perigosa cando, como neste caso, se achega tanto ás zonas habitadas na procura de alimento. Comeza a campaña da vieira na ría de Arousa, foi un arranque limitado e controlado pola Consellería do Mar e previamente consensuado coas dúas confrarías autorizadas para a extracción desta especie, Cambados e Rianxo. A campaña vaise reducir a 3 días, rematando este venres, cun máximo de 7.500 kilos de vieira para os dous pósitos. Durante só 3 días, dende hoxe ata o vindeiro venres 19 de decembro, estará autorizada a extracción de vieira na ría de Arousa. A Consellería do Mar decidiu finalmente atender a solicitude dos dous pósitos da zona con autorización para poder extraer este bivalvo, como son Cambados e Rianxo, á luz dos criterios científicos, despois de ver a escaseza do recurso. Nos, desde a Xunta de Galicia, desde a Consellería do Mar, sabemos que a toma de decisións non solamente hai que ter en conta os datos biolóxicos, sino tamén hai que ter en conta os datos sociales e os datos económicos, a importancia socioeconómica deste recurso para esta frota. O que se acordou foi facer un plan experimental, facer un pequeno proxecto piloto, donde durante 3 días parte desta flota van a ir á extracción deste recurso para valorar un pouco
pois as cantidades que se extraen, e valorar pois tamén prezos, e valorar ese aspecto socioeconómico e ver a rentabilidade de proseguir con esa extracción durante máis días ou se non é aconsellable seguir. Poderán extraerse un total de 7.500 kilos de vieira entre os dous pósitos, Cambados 4.500 e Rianxo 3.000, establecéndose un tope de 40 kilos por persoa e día. Aínda así, neste primeiro día da campaña, ningún dos aproximadamente 18 barcos autorizados en Rianxo para a extracción de vieira traballou este recurso, un dato que evidencia a escasa rendibilidade que lle ven a este bivalvo. E Portos de Galicia cede ao Concello de Rianxo unha parcela de 6.000 metros cadrados ao carón do Auditorio Municipal que será empregada como aparcadoiro público. Así anunciou a conselleira do Mar, Marta Villaverde, durante unha visita á zona na que estivo acompañada polo presidente de Portos de Galicia. O Executivo rianxeiro logra a cesión por parte de Portos de Galicia da parcela portuaria anexo ao Auditorio Municipal para convertela en aparcamento público. A cesión do terreo duns 6.000 metros cadrados de superficie será efectiva unha vez asinado o convenio de colaboración entre as dúas partes, polo que o ente público autonómico porá a disposición da administración local a parcelas sen cobro de tasas, mentres que o Concello asumirá as obras de pavimentación e o mantemento do espazo. Para que os veciños de Rianxo pois gocen pois dunha parcela que a día de hoxe non ten un uso portuario, non ten pois ahora mismo a corto plazo pois ningunha non se lle prevé ningunha finalidade pois vinculada con ese uso pesqueiro nin portuario, polo cal pois se establecerá un convenio de colaboración co Concello para que pois os veciños de Rianxo poidan pois a disfrutar non deste terreno, facilitar a vida destes veciños e bueno, como non a Xunta sempre intenta facilitar a vida de todos os galegos, o que está na nosa man pois a disposición. Elaboraremos os documentos e formalizaremos ese convenio para que canto antes se poña a disposición dos veciños de Rianxo pois esta parcela. O rexedor Julián Bustelo agradeceu o xesto da Consellería, que permitirá formalizar un acordo histórico, polo que o Concello levaba agardando dende hai anos. Unha zona que se ven utilizando con esa finalidade, tamén con outras, para, bueno, cando hai algún evento particular, etcétera, pois vanse utilizando, pero como vemos non está nas condicións máis oportunas de seguridade nin de envelhecemento, non? O que pretendemos da hora en diante, unha vez conveniada este uso, será, bueno, pois, por parte do Concello, adesentala, dotala dos servizos necesarios para que sea empregada por todos os veciños e veciñas, outros persoas visitantes e tamén, por suposto, as persoas usuarios e traballadores do porto para o seu uso, para o seu disfrute, con todas as garantías, non? Durante a visita realizada a Rianxo, a conselleira Marta Villaverde tamén informou dos avances na tramitación do proxecto de mellora da operatividade do Peirao, que prevé a dotación de prazas de amarre para os preto de 300 usuarios actuais desta instalación. O Concello de Pontevedra avanza na reforma integral do Parque da Ribeira dos Peiraos. Esta instalación era unha das que se atopaba en peor estado na cidade, polo que requiriu dunha profunda actuación. Así cambiouse o peche apostando pola madeira tratada, instaláronse novos elementos de xogo e renovouse o pavimento. Neste caso foi necesario retirar o caucho deteriorado e instalar pavimento amortecedor cuberto con céspede artificial. Tamén se renovou a superficie de xabre e creáronse novas soleiras de formigón para o asentamento dos xogos. Dende o Concello destacan ademais que este novo chan amortecedor inclúe un tratamento cun líquido especial deseñado para a absorción de CO2. A obra supuxo un investimento de case 40.000 euros e está enmarcada no plan de supervisión e mellora de espazos infantís iniciado a comezos do mandato para garantir a seguridade e a certificación das áreas de xogo. É un sistema novo que leva menos resinas e leva un produto que fai a descontaminar, co cual, con toda a circulación que temos aquí, pois vai evitar máis ou menos, imaginadevos a que contaminan entre 25 e 30 coches todos os días, pois eso que por a cantidad de metros cuadrados o que recollería isto descontaminaría. E iso durante anos, que pasa? Que, oye, o sitio ideal precisamente para eso. O que é referente aos parques infantís, pois temos unha liña de traballo que é o de supervisión, priorización, reparación e mantemento. Fixemos un análise de todo como estaban os parques de todo o Concello,
e se vai priorizando o arranxo, e desta vez, pois, bueno, tocoulle a este. Vai ser unha intervención que vai adaptar o parque, os xogos e o parque en conxunto á normativa e vai poder ser certificado cumplindo todas as normativas que están en vigor. E hoxe en Pontevedra presentáronse os detalles do proxecto que a firma textil Mango ten para o centro da cidade. Será Mango Teen, dedicada á moda xuvenil, a liña da marca que vai desembarcar na esquina de Benito Corbal con Daniel de la Sota, unha macrotenda que se unirá a que Mango xa ten moi preto, localizada no edificio do Gran Garaxe, completando así un local de máis de 1000 metros cadrados. Os técnicos municipais estudan agora o proxecto. Mango mudará o aspecto desta esquina de Benito Corbal con Daniel de la Sota en pleno centro de Pontevedra. A macrotenda que a empresa textil proxecta no número 6 da coñecida como Milla de Ouro pontevedresa supón unha das maiores operacións de rexeneración urbana nesta zona. Excede dunha simple reforma de chape pintura, de lavado de cara, pois creemos que quizáis é máis ben unha operación de rexeneración urbana nas tendas da cidade, pois das de maior calado que poidan ter lugar, non? Segundo o proxecto presentado no Concello para esta nova tenda de Mango Teen dedicada á moda xuvenil, uniránse 5 locais en planta baixa, sumando máis de 1000 metros cadrados. Integrará espazos como os ocupados por Futon Mars ou Sico. Tamén a discoteca Lele de noite, cuxa saída de emerxencia por Benito Corbal será a entrada da nova tenda. Que se volva a demostrar unha vez máis que con isto que o modelo Pontevedra é un valor seguro a hora de presentar propostas no Concello, porque cando creamos espazos públicos de calidade e coidamos a cidade, facemos que a veciñanza camiñe polas rúas, que coñeza as tendas que aquí están, pois as grandes empresas, neste caso, responden con confianza, con investimentos potentes como é este e punteiros que van a recuperar locais que están baleiros agora mesmo e xerar actividade económica. O investimento previsto supera o €500.000. O proxecto contempla apostas innovadoras como o uso de pintura ecolóxica especial de grafeno que ten capacidade para absorber CO2 ou solucións de economía circular. As zonas de servizo van instalar falsos teitos fabricados íntegramente con materiais recuperados, de roupa reciclada á propia marca, co cal estarían a converter os recursos textiles, os residuos textiles en material de construcción de alta calidade. Isto pois é positivo, non? Porque ao final estamos dándolle unha nova volta aos produtos que xa non se estaban empregando. O proxecto de Mango xa conta co visto bo de patrimonio da Xunta, tendo en conta que a tenda estará no ámbito do BIC da Peregrina. Ademais, estará unida co Gran Garaxe, edificio que xa acolle unha tenda da marca. Non estamos ante unha pequena empresa que proba a sorte, senón que Mango é unha empresa consolidada que nesta ocasión o que está facendo é unha operación de escalado da súa propia marca dentro da cidade. Agora mesmo xa teñen as tendas de Mango, e teñen validado que o seu modelo funciona en Pontevedra coas tendas actuais e agora pois deciden expandirse. Os técnicos municipais estudan agora o proxecto. De cumprir os requisitos, o Concello poderá conceder a autorización en 15 días para poder comezar os traballos. A empresa calcula que as obras poden prolongarse 2 meses. Bueno, e a volta da publicidade temos que coller o microscopio porque imos visitar a aldea de Nadal máis pequena do planeta. Está, como non podía ser de outro xeito, no barrio do Piñeiriño, en Vilagarcía. Aquí seguimos nas novas. O Concello de Noia pon en marcha unha campaña para reducir os límites de velocidade nas estradas de titularidade municipal. A Concellería de Tráfico, que dirixe Luis Alamancos, en coordinación coa Policía Local e o Departamento de Obras, realizou un estudo sobre os treitos máis perigosos da rede viaria para determinar as principais necesidades en materia de seguridade. Entre as medidas previstas inclúese a rebaixa da velocidade máxima permitida dos 50 aos 30 km/h, baixando ata
20 nalgúns puntos específicos do viario municipal que presenta maior risco pola ausencia de beirarrúas ou a estreitez da calzada. Dende o Concello fan un chamamento á colaboración cidadá para respectar os novos límites e a nova sinalización viaria. A escavación desenvolvida a pasada semana no Castro da Croa revelou importantes datos sobre este xacemento asentado na Pobra. Os vestixios achados indican que estivo longamente ocupado e contou cunha extensa actividade. O resultado da intervención no Castro da Croa permitiu confirmar as hipóteses do equipo investigador sobre a extensa actividade prolongada no tempo que se deu no xacemento. Na escavación organizada polo Concello en colaboración coa comunidade de Montes e Posmarcos acháronse abundantes vestixios cerámicos de orixe romana e mesmo fenicio-púnica, así como restos dunha casa con forma circular de grandes dimensións. Os labores permitiron tamén confirmar a existencia dunha muralla de pedra de 2 metros de ancho que reforza a potencia deste xacemento en termos defensivos. É unha muralla de pedra, o cal realmente, fala de que realmente pode ser un xacemento, incluso que pode ter unha visual realmente impactante, non? E despois, tamén apareceron unha habitación en concreto, localizouse unha zona de habitación no que apareceron tamén varias pezas de cerámica, en concreto castrexas, e despois interveuse tamén nunha zona así un pouquiño exterior, non no mismo recinto en sí, e apareceu algo de ocupación romana, parece ser que polo menos apareceu algo de cerámica romana, o cal tamén é moi interesante, porque creo que no que é nos castros da zona, hai moito castrexo, pero en concreto de cerámica romana en sí hai moi pouquiño. E despois, hai o último día, precisamente o venres, apareceu o que parece ser, ainda se está estudiando e tal, pero parece ser que é cerámica fenicio-púnica. O alcalde destacou o prolífica que resultou a escavación a pesar das difíciles condicións en que se levou a cabo, posto que as chuvias intensas dificultaron o traballo. Isto dá idea da importancia do castro e da abundancia de restos aínda por descubrir, polo que a intención do Concello é acometer unha segunda intervención para o próximo ano. A idea é continuar ca escavación, esperamos que a Xunta, dadas ademais as cousas que apareceron, non, que teñen unha importancia grande, anima, ademais normalmente a Xunta suele costear dúas campañas de escavación, entonces esperamos que o próximo ano si se poda continuar esta escavación. O Concello tamén arrimará algo tamén para que a escavación sala o mellor posible. Esta primeira actuación contou cunha achega da Dirección Xeral de Patrimonio de 18.000 euros. Seguimos na Pobra, os 7 afortunados gañadores do primeiro sorteo de caramiñas da Praza de Abastos do municipio recollían esta mañá os seus vales. Poderán trocalos nos distintos postos do mercado ata o día 24. Un premio de 400 caramiñas, 2 de 200 e 4 de 100. Estes foron os vales entregados esta mañá aos gañadores do primeiro sorteo da Praza de Abastos da Pobra, que ten por obxectivo dinamizar as compras no mercado e axudar aos consumidores a sufragar os menús deste Nadal. Estamos encantados por moita cuestións, a primeira é pola alta participación que hai, está habendo moita participación de xente que que compra, que merca nesta Praza de Abastos ese produto de calidade e que participa, e como non, temos aquí aos primeiros premiados, temos un premio, digamos que absoluto primeiro de 400 caramiñas, temos 2 premios de 200 caramiñas e despois creo que son 4 premios de 100 caramiñas. Entón, darlle as gracias por mercar, por confiar nos nosos praceiros e praceiras, animalos a que consuman, a que gasten, teñen ata o día 24 para comprar o produto para a cea de Noiteboa e, como non, animar a seguir participando porque, como ben sabedes, teremos un segundo sorteo para a cea do 31 de decembro. Os vales poderán trocarse en calquera dos postos do mercado ata o próximo día 24 de decembro. De seguro que non será difícil atopar en que gastalos, dada a ampla variedade de produtos de calidade que ofrecen. Nada, que é a primeira vez que me toca algo, é ver se sigue tocando, nada máis. E gracias polos premios, é un bo proxecto para que podas aliviar un pouquiño a túa carteira tamén. O que ven de maravilla, non? Pero bueno, hai que encher o arcón un pouco.
Os que non resultaron agraciados aínda terán unha oportunidade no sorteo previsto para o vindeiro luns, no que se outorgarán outros tantos premios entre as compras realizadas ao longo desta semana na praza. A Deputación de Pontevedra aposta por unha nova cita cultural para a provincia. Tras o éxito da recuperada Bienal de Arte este 2025, a institución traballa na organización dunha nova proposta pro 2026, a Bienal de Artes Vivas de Pontevedra. A programación desenvolverase en xullo do ano que ven, convertendo Santa Clara nun espazo de creación contemporánea. A Deputación de Pontevedra non quere agardar ata o 2027 para volver converter a provincia nun epicentro cultural coa nova edición da Bienal de Arte. Por iso, pro 2026, a institución impulsa unha nova cita, a Bienal de Artes Vivas. Una bienal dedicada a la performance, la danza, las artes escénicas, la creación sonora y los lenguajes híbridos de arte contemporáneo. ¿Qué quiere decir esto? La Bienal de Arte de Pontevedra va a ser cada 2 años, pero en el interludio, en ese año que va a haber entre las dos bienales, vamos a crear y a consolidar una Bienal de Artes Vivas en la ciudad. A cita desenvolverase en xullo do 2026 cunha programación ao longo de 2 semanas que será totalmente gratuita. Todo nun escenario de excepción, o convento de Santa Clara, onde continuarán de xeito paralelo os traballos técnicos e estudos previos á rehabilitación. Las artes vivas exigen presencia, exigen escucha, exigen participación. Nos colocan frente al arte que sucede en el ahora. Y Santa Clara, con su historia, con su arquitectura y su memoria, se convierte en un escenario único para activar estas prácticas. Esta nova Bienal de Artes Vivas inspírase no programa de Artes Vivas que se desenvolveu en diferentes puntos da provincia durante a Bienal do 2025. Estará comisariada por Iñaki Martínez Antelo. Esto era, como decía Rafa, un convento de clausura onde pues, as artistas que estamos convidando están encantadísimos e alucinados de poder presentar os seus traballos nun espacio como este. Traballos que este ano vai haber moita presencia galega como houve este ano, o ano que ven vai haber tamén máis presencia internacional, vai haber artistas que se presentan en Galicia ou incluso en España por primeira vez, vai haber estreas absolutas, vai haber colaboracións entre artistas de distintas disciplinas, que tamén é algo, digamos, habitual nas artes vivas. Ademais, a Deputación anunciou que nos vindeiros días porase en marcha un concurso público para seleccionar o comisariado da Bienal de Arte de 2027, na que será a súa 33 edición. De seguido falamos de cuestións do Nadal, pero antes algo de deporte. O campo municipal de Vistalegre, en Boiro, acollerá este domingo un partido de fútbol moi singular. A Garda Civil medirá forzas contra o clero nun encontro benéfico no que todos os fondos recadados irán destinados a Cáritas. Por segundo ano consecutivo, o Concello de Boiro acollerá un partido solidario en beneficio de Cáritas. O encontro previsto para este domingo no campo de fútbol de Vistalegre enfrontará a curas contra gardas civis. Un partido de fútbol, ¿no? Donde xogan os nosos párrocos, o clérigo, con a Guardia Civil de Boiro e os representantes da Guardia Civil da Benemérita. E un partido benéfico, como xa digo, donde se destina unha recaudación para Cáritas Parroquial de Boiro, unha entidade grande, unha entidade importante e unha entidade que está atendendo todos os días do ano a persoas non só da parroquia de Boiro, sino de todo o concello de Boiro, de todas as parroquias. Por lo tanto, fan unha labor encomiable, desinteresada e moitas veces invisible. O prezo das entradas será de 3 euros anticipada e 5 en taquilla. Os organizadores agardan superar a recadación da primeira edición, que roldou os 4.000 euros. O ano pasado foi todo un éxito, pois casi foi unha recaudación de casi 4.000 euros para Cáritas, e iso gracias pois, tamén á colaboración de todas as persoas que dunha maneira ou outra pois, quixeron dar a súa aportación, tanto comprando as entradas para ver o partido como donativos que deron tamén a parte para poder colaborar tamén con esta actividade pois, que anda, como decimos, anda que nestas datas pois, para que estamos un poquinho máis sensibles, non? Sobre todo hacia as persoas que máis vulnerables, pois Cáritas é unha organización que está traballando
todo o ano. Ademais do seu carácter solidario, o partido converterase nunha xornada de confraternidade festiva, na que o resultado final será o de menos. Que no lo vemos como una revancha, lo vemos como una segunda etapa, un segundo partido, a ver qué ocurre. Yo no lo tengo claro que vayamos a ganar, pero bueno. Nada, lo único es que la gente se divierta, es lo que pretendemos, y recaudar dinero, y que nadie se lastime. Que tanto los jugadores como los espectadores pasen una buena tarde. No sé el tiempo cómo vendrá, si ayudará mucho, pero por nuestra parte no va a quedar. El esfuerzo lo vamos, está garantizado. E ao redor de 40 nenos e nenas participaron esta fin de semana na 7ª edición do Peque Trail de Lousame, a proba que este ano contou por primeira vez coa colaboración da Federación Galega de Atletismo, converteuse na segunda máis concorrida da súa historia, tan só superada pola do ano 2022, que reuniu daquela a preto de 60 corredores. Os nenos e nenas de entre 4 e 14 anos participaron nas distintas distancias adaptadas segundo a súa idade, dende os 500 metros ata os 3 kilómetros. Ao remate das probas, con percorridos polo monte na súa totalidade, os participantes recibiron unha medalla, así como un pequeno avituallamento e unha bolsa con doces. Vilagarcía celebrará a chegada de 2026 coa xa tradicional Toma das Uvas, unha cita que este ano promete moitas sorpresas na conmemoración do seu 25 aniversario. Carlos Blanco e Erea Hierro conducirá un acto no que, ademais de recibir o ano novo 12 horas antes, con uvas, gominolas e cava, aproveitarán para rebobinar e ver como fomos cambiando ao longo deste último cuarto de século. E todo evitando polémicas co anuncio de que finalmente non haberá solta de globos. 1998 está marcado na memoria colectiva de Vilagarcía como ano no que se instaurou na cidade toda unha tradición. 25 anos despois, a vila vivirá o grande a súa Toma das Uvas, coa que reciben o ano novo 12 horas antes. Un ano moi simbólico nesta 25 edición desta Toma das Uvas, que a verdade, despois sei de máis sitios que o están realizando como nós, pero nós os vilagarcianos fomos os primeiros. En a conmemoración deste 25 aniversario da Toma das Uvas prometen moitas sorpresas. A cita arrancará xa ás 11 nun acto conducido por Carlos Blanco e Erea Hierro, no que aproveitarán tamén para botar a vista atrás e ver como foi mudando todo neste tempo. Este ano que nos vamos a encargar un poquinho de rebobinar, ir hacia ese 1998, xa o século pasado, onde naceu esta festa. E con uvas, cava e gominolas darán a benvida ao 2026 ás 12 do mediodía. A partir de aí, moita música e tamén sorpresas. Tamén haberá outro que este sorpresa, non vamos a desvelar, tamén de outra agrupación de Vilagarcía. Ás 12 teremos ese momento estelar cas campanadas, o reparto xa de a toma das uvas, o brinde ca familia. Ademais, despois teremos, o xustiño despois, empezado o concerto de Somoza Trío, que tamén nos gusta moito presumir deles, que son un grupo con moitísimo éxito que naceu en Vilagarcía, e despois, xa casi rematando o concerto, pois teremos un pasarrúas de Nelson Quinteiro. Ademais, coincidindo con este 25 aniversario, o Concello ten previsto unha posta en escena especial con eses globos que nun primeiro momento ían soltar. Dio o alcalde que eran respectuosos coa contorna, pero que vista a polémica, decidiron darlle unha volta. Como queremos que todo o mundo este contento, poida asistir a nosa festa e que non ninguén se sinta excluído da festa, pois o elemento que se vai a facer, o elemento decorativo vai a estar, porque, repito, é unha ocasión especial, pero non se vai a soltar e se vai a reutilizar despois en outro espacio. Non se vai a soltar, pois para que non. De todas formas estaba, como decía, con todas as garantías con un certificado. Formacións como Esquerda Unida e o BNG amosaran o seu rexeitamento a esa solta de globos, así como o elevado gasto que, segundo denuncian, supón, xa que vai custar uns 10.000 euros. Aí o están a ver, no barrio do Piñeiriño en Vilagarcía volven facer do pequeno algo moi grande logo do éxito do ano pasado cando crearon a árbore de Nadal máis pequena do mundo. Este ano preséntannos a aldea de Nadal máis pequena do planeta. Un pequeno gran poboado que só se pode ver a través de microscopio, coas súas casas, a súa árbore e o que é máis importante, cargado de simboloxía a favor da paz. Todo baixo unha mensaxe clara: máis ciencia, menos guerra e stop xenocidio.
Hola, somos nosotros outra vez. E outra vez volveron a facer logo de crear no 2023 a árbore de Nadal máis pequena de España e o ano pasado a máis pequena do mundo, no barrio do Piñeiriño de Vilagarcía volven conseguilo. Para estas festas botaron man de novo do microscopio para vivir o grande o seu Nadal. Nesta ocasión creando a aldea de Nadal máis pequena do mundo. Si ya tenemos un árbol, ¿ahora qué? Así que nos dijimos, ¿por qué no construir todo un pueblo navideño a su alrededor? Así que imprimimos un pueblo completo, casitas con ventanas y chimeneas, un molino, pequeños adornos, manteniendo en el centro el árbol original. Detrás desta curiosa iniciativa está a Asociación Cultural Breogán. O deseño corre outra vez a cargo dos científicos Adrián Seijas e Elisabetta Visano do MEL Institut da Universidade de Maastricht. Empregaron a mesma técnica, eles ali no MERN están estudando pois como poden imprimir órganos humanos a través de células nai. O que para nós o noso aporte que algo que posiblemente non sabías que existía, non? Que o MERN, digamos, esta labor, pois é mellor igual levar este tipo de temas á mesa de Nadal que outros, non? Que máis conflictivos. Porque este ano, ademais, a proposta chega cunha mensaxe en defensa da paz, reivindicando máis ciencia, menos guerra e stop xenocidio. Pensamos que igual a mellor mensaxe que podíamos aportar dende o mellor barrio do mundo, dende o Piñeiriño, era falar de paz, falar de ciencia, poñer a ciencia no centro, igual é mellor invertir nesto último que acabo de comentar, non? En ciencia, que en guerras. Este año queríamos que el pueblo tuviera también un mensaje. Si os fijáis bien, en la punta del árbol hemos puesto el símbolo de la paz y en una de las casitas hay una paloma. Porque 2025 ha sido un año difícil. Hay guerras, hay división. Y nosotros, desde nuestro pequeño rincón de ciencia en Maastricht, queremos hacer un llamamiento a la paz y a la unidad para 2026. Dende a asociación agardan que a mensaxe chegue lonxe, tanto como a repercusión mediática que consegue o seu diminuto Nadal. Canal Rías Baixas foi hoxe a primeira televisión en visitar a aldea de Nadal xunto cos compañeiros da prensa escrita. A partir de aquí, agardan a visita doutras cadeas nacionais e mesmo internacionais. Isto sempre é unha tradición. Empezan os amigos e os coñecidos que sempre nos cubrides durante todo o ano, logo sí que, interésanse medios a nivel estatal e tamén a nivel internacional. O ano pasado saímos en medios holandeses. Porque non fai falta enchelo todo de luces ni montar a árbore máis alta no Piñeiriño. O seu xeito volven conseguir facer deste o Nadal máis grande do mundo e este ano, ademais, iluminando conciencias por un 2026 en paz. E o espírito do Nadal tamén xa se sente no concello de Meis. A vila loce engalanada e ben iluminada para celebrar estas datas, algo que combina con diferentes propostas para animar a veciñanza. Por exemplo, o vindeiro 21 de decembro a Praza de España acollerá un mercado de Nadal e a visita de Papá Noel. O venres 26 o auditorio será o escenario da proxección da película Super Claus, mentres que a partir da 1 da madrugada do xoves 1 de xaneiro no pabellón municipal celebrarase unha festa de Ano Novo. Tamén os Reis Magos visitarán o municipio. Será o luns 5 de xaneiro, tamén no Mosteiro, na Praza de España. Así, dando un paseo por Meis nestes tempos do Nadal, rematamos hoxe as novas do día.